Hola María, e veixo que Hola, temos, eh, como te xa, temos banda deseñada. Banda deseñada, pero ademais dous. Este deixámolo para despois. Primeiro comezamos con, con este, que é o importante. <laughs> Vamos anda. Ademais veixo bueno, pues, que Miguel Anxo, Miguel Anxo Prado. Prado. Por eso digo que é o importante este. Uh -huh. Miguel Anxo Prado, eh, retranca, acaba de editar o pacto do letargo, o triste roubado. Eh, o, a nova banda deseñada de Miguel Anxo Prado, eh, Xa vedes que a ilustración de Miguel Anxo é moi característica. A mín a verdade é que me gusta moito, pero porque as cores que utiliza tamén son as que máis me gustan. Entón resulta moi chamativo. Non, ademais, eh... Eh, son moi bonitos, é, eh, faino moi ben. Si, sí, si, sí, non, eh, eu, é que digo que pouco, pouco hai que decir eh, dele. Eh, es... Non vamos decir, eh, de, creo que é do millor que hai, pero non é aquí, sino no mundo. Vamos, eh, Mira, si... Eh... Neste caso é o que loita pol, pola banda de xeña, eh. Toda, hai que decilo. Bueno, pois pues ele neste caso que fai eh, mesturando pois pues, eu diría que incluso algo de lendas eh, da nosa mitoloxía, pode ah, haber tirando algo por aí, pero bueno, eh resumindo, eh algo así como que o mundo está separado en voces ruíns. Mm hm, é <laughs> que certo, eh, pois era no Si, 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 a veces en <laughs> término medio. Pero efectivamente. Pois este pacto do letargo é que os vos e ruins pois están aletargados, pero hai algo que os fai despertar. Entón, empeza unha pequena loita, porque, claro, os humanos... Eh... tampouco é que axudemos moito, eh, porque eses vos e ruins non fala dos humanos. Fala de, de, no outros seres, de outros seres máxicos que existen... E que bueno, están aí, non? E que están aí, efectivamente. E que mm, intentan que En realidad, o que nos dá a entender é que o mundo acabámoslo destruindo os humanos, paquimos unha raza resumindo, pensando eso, É verdade, sí, verdade. Non? Entón, bueno, a historia é moi interesante, eu non está catalogado como banda diseñada para novos ou para adultos ou tal, eu vale para adultos perfectamente pero vale tamén para xo venir eh? uh -huh, penso que uh -huh. ten algún ensinanza aí que nos pode ajudar que, que a todos nos ah, perfecto, entón, perfecto min gusta moi moito este obra, tipo de libro o Pacto uh -huh. do Letargo que me decías, levas dous, levo dous uh -huh. porque xunto con este, a pesar de que se venden por separado e que cada un pode levar o que queira pero parece moi, moi interesante porque sacaron este Atelier Miguel Anxo Prado entón que fai? pois eh, falanos eh, digamos que que Kiko da Silva um, fai como como unha entrevista a Miguel Anxo Prado no que lle vai son sacando os seus métodos de de traballo, no? De traballo de como Claro, de, Buxa, de traballo, de como entonces en asoñitas, eh vai facendo preguntas para que el vaya explicando eh todo. Eh pois eh desde, co desde como é o dibuixo a como é o seu método de traballo. Ten, ten sempre unha faceta de, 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 de profesor, de Claro, de e que ela ademais, de, como er, neste caso, e claro, como neste caso, el sabe perfectamente de que fala, <laughs> é máis fácil o mellor dirixir esa entrevista sí. para sacar temas interesantes, non? Uh -huh. Entón, esa primeira parte, de pues, mellor, claro. eh... entón, esa primeira parte, falanos de todo eso, non? E logo hai unha segunda parte que é o proceso creativo, tamén sigue falando de... Pero xa especifico desta obra, do que é o pacto do letargo. De feito, sabes que, porque ao final... Son os personaxes, porque que, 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 O que, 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 é máis o atelier de Miguel Anxo, de Miguel Anxo Prado. Prado. pois eh, doble, doble Miguel Anxo Prado, creo que moi interesante eh, o atelier, pero sobre todo a historia do, do pacto do, do letargo. Eh, creo que, María, o que disti, por separado podense comprar, pero creo que como é complementario, merece a pena ter os dous, así que xa saben. Eh, non, non os perdan, eh, se si podese xunto, mellor que por separado, claro.